Agora pasaron xa 6 anos dende aquela. Nunca contei esta historia. Os compañeiros que me volveron ver alegráronse de me atopar vivo. Eu estaba triste, pero dicíalles: "É o cansazo". Co tempo consoleime un pouco, pero non de todo. Sei que volveu ao seu planeta, porque ao romper do día xa non atopei o seu corpo, que non era tan pesado. Gústame escoitar as estrelas pola noite. É como se escoitase 500 millóns de axóuxeres. Pero ocorre algo extraordinario. Esquecinme de poñerlle a correa de coiro ao bozo que pintei para o principiño. Seguro que non lla puido atar ao año. Entón eu pregúntome: que sucedería no seu planeta? Ao mellor o año comeu a flor. Unhas veces digo para min: seguro que non. O principiño pecha todas as noites a flor na súa campa de cristal e vixía o año. Entón síntome ditoso e todas as estrelas rin docemente. Pero outras veces penso: un distráese de cando en cando e abonda con iso. Ao mellor, unha noite esqueceuse da campa de cristal ou o año saíu sen facer ruído. Entón os axóuxeres convértense en bágoas. O Principiño.